agardamos un minutiño que nos falta unha das persoas relatoras e cando veña xa damos comercio a esta mesa. Ben, pois entonces, se estamos agardando, pediríamos, vamos a aprendernos os coros. Que facer? No, é mellor que foran eles de segundos, porque van a deixar o bastón moi alto. Sí, sí. Ben, nós imos facer, cando xa dunha forma canónica, algúns anacos de unha obra que chamamos A Pixa de Eneas. Non explicarei, claro, pois non, pero no segundo folio, na páxina 3, pois aparece un Dido e os cataxineses cantan unha canción de amor a Eneas. Como sabedes que Eneas é o fillo de Venus. Por lo tanto, hai unha paixón absoluta. E a canción di así. Coñemos unha melodía coñecida, entón canta unha vez e logo xa cantades vos. Porque vai ser así a diferencia entre que queda unha cousa escolar fría unha cousa un poquinho vehemente e máis fermosa. Tedes localizado o texto? Este amor apaixonado polo troiano Eneas se pasea por Cartago, moito me presta. Este amor apaixonado polo fillo de Venus que pasea por Cartago con tanto xeito. Ai, ai, ai. Lede comigo, por favor. 1, 2, 3. Este amor apaixonado polo troiano Eneas se pasea por Cartago, moito me presta. Este amor apaixonado polo fillo de Venus que pasea por Cartago con tanto xeito. Ai, ai, ai. Hai xeito diante, por certo. Como dixo Luisa Villalta, outro lado da música a poesía. Por esta poesía popular, a música. E a melodía di así, que sei que a coñecedes, Este amor apaixonado polo troiano Eneas se pasea por Cartago, moito me presta. Este amor apaixonado polo fillo de Venus se pasea por Cartago con tanto xeito. Ai, ai, ai. Ven este coro poderoso, 1, 2, 3, vai. Este amor apaixonado polo troiano Eneas se pasea por Cartago, moito me presta. Este amor apaixonado polo fillo de Venus que pasea por Cartago con tanto xeito. Ai, ai, un aplauso poderoso para todos vos. Autoaplauso. Pero a ver, digamos que a fecundidade mediterránea da Eneira de Virxilio é moi solidaria coa fecundidade caribeña da música cubana. Ímolo repetir, pero con palmas, vale? Con un poquinho de vehemencia. 1, 2, 3. Este amor apaixonado polo troiano Eneas se pasea por Cartago, moito me presta. Este amor apaixonado polo fillo de Venus que pasea por Cartago con tanto xeito. Hey! Ai, ai, ai. Estamos preparadas, cando queirades, comezamos coa Pixa de Eneas. Bueno, pois, despois deste inicio tan fantástico, simplemente presentar os dous centros que están con nós nesta mesa de experiencias de teatro. Xurxo Souto e a súa compañera Isabel Porto, do Isidro Parga Pondal de Carballo e aquí Sagrario, perdón, xa estou nerviosa. Sagrario Torrado e Dani Bamonde do IES Mirezún de Santiago de Compostela. Vale. Pois nada, xa todo voso. Gracias. Pois moitas grazas por ternos convidado no nome do Isidro Parga Pondal, que por certo somos un centro que temos signo. Esas palmas, 1, 2, 3. Isidro Parga Pondal, hey, sabio do reino mineral. Pousaches o teu talento no seminario de estudos galegos. Medre o teu coñecemento, Parga Pondal. medre o teu coñecemento, Parga Pondal. Medre o teu coñecemento, Parga Pondal.
Ben, por neste centro tan musical e sonoro de Carballo, pois son o profesor de latín. E como sabedes, ou como podedes imaginar, en segundo curso de latín, na literatura latina, temos que achegármonos unha obra axial, a Eneida, a maravillosa Eneida de Virgilio, os hexámetros latinos. Arma virumque cano, Troia qui primus oris. Unha obra fermosísima, non teño que facer aquí unha apoloxía dela, e a súa influencia na literatura occidental, a Divina Comedia, os Luisíadas, etc. Pero claro, de entrada, distante para o alumnado. Entón, decidímoslo facer en clave teatral ou clave dramatizada. Fixemos na clase o mesmo que estamos facendo agora. Repartimos un papeliño para que todo o mundo fose protagonista. Alén dos papéis protagonistas, esta é unha selección, pois tamén está o papel de coro, que temos que facer todos. Non tes papel? Tedes aí. Temos que facer todos e todas. Poñemos o acento na Eneida porque o argumento central, a historia da familia de Eneas, a familia Iulia, pois dá pé para facer un percorrido por toda a historia de Roma e por toda a mitoloxía. Empezamos con Eneas, que marcha de Troia, Iulo, Ascano, o seu fillo, os seus descendentes, Rómulo e Remo, fundan a cidade, e uns descendentes posteriores, César, pega golpe de Estado da República, e Augusto convértese no primeiro emperador. E ven a Lugo. Claro, decir o que estamos contando ao alumnado. Desde Troia a Lugo. E aparte, hai que buscar outro enganche, outro elemento, outra anécdota. E a anécdota, que non é nosa, é de Virgilio, é que os romanos comían pizza. Se vedes nos frescos de Pompeia, aparece a pizza, mesmo hai unha pizza carbonizada, cortada nos seus 6 anacos. E non só iso, senón que a pizza ten unha importancia axial no propio desenvolvemento da Eneida. Por qué? Porque cando Eneas mata as arpías, elas botanlle unha maldición e dinlle que non ia descansar, que non ia parar de vagar polo mundo ata que chegase a un lugar onde teña que comer a súa propia mesa. Por favor, levade a man o queixo. Pero que é iso da propia mesa? A que se referiría? A que lle chamaban os romanos mensa? A parte de abaixo da pizza, que como estaba queimada, de fornos bravos, normalmente non se comía. Queda aí a cuestión. Ben, entón comezou sendo un traballo escolar, parando na biblioteca, que tamén leva Isabel, para documentarse, pero depois pasaron cousas moi bonitas. Como salía a obra ben, fixémoslo no centro, depois fixémoslo no casino de Carballo, e logo fixémoslo aí, Pausilipon, Nápoles, a vila de Seianus, o terrible primeiro ministro de Tiberio. Participamos na viaxe escolar que fai a SEC, a Asociación Española de Estudios Clásicos, e achegamos esta pequena obra. Fixemos o mesmo, neste caso con teléfonos móviles. Como había que fazer para darlle o... Aí está, que se me ves aí. Departimos o teléfono móvil, si dalle aí un mentiño, o texto, e outras compañeras dos institutos inmediatamente representaron a obra. Ben, diferentes centros, fixémolo ali. Como imos representar nós, xa non me estendo, e aparte que hai que medir o tempo. E entón seguimos cara adiante. Ben, isto foi a representación que fixemos no Casino de Carballo, que foi un pequeno éxito local. Digamos que dende o centro pasamos a contorna a sociedade. Foron os primeiros ludi latini carbalienses, con un éxito interesante e onde quitaron as alumnas orzamento para poder financiar esa viaxe, como vos dixen, a Italia, a Roma e a Nápoles. Aquí están os ludi latini carbalienses, fixeron, por suposto, as alumnas fixeron todo, eso máis fermoso, verdad, que hai alumnas tan maravillosas, saliu unha nota na prensa, estreno mundial de alumnado de latín en el casino, wow, neno, flipando aí todos. Aí estábamos vendendo entradas, non teño aquí a entrada que diseñaron tamén elas, na entrada aparecía a famosa hipálase de Virgilio. Iban oscuri, soli, subnocte perumbra. Ian escuros a través da sombra pola noite soa.
hai palas e cambiar os adxetivos. Os que estaban sós eran eles, e o que era escula era a noite. Pero iso partiu do propio alumnado. É dicir, de entrada, un alumnado que non sabe nada de Virxilio que acaban reivindicando as hipálaxes de Virxilio. Pareceme algo especialmente bonito. Aí foi a representación, agora xa estamos en Italia, con alumnos de outros centros. Era moi emocionante, claro, facer aí en Nápoles, en galego, unha peza clásica, pois foi moi lindo. E claro que hubo incorporación, xa de outros centros había xente que sabía bailar, co cal xa se convertiu na música grega, poesía, palabra e danza. E finalmente, pois, aí está a visión. Bueno, aquí teño outro vídeo, pero dá igual. O importante é que agora deixemos de ser espectadoras e que nos convirtamos en protagonistas. Entón, tedes todas o texto e imos comezar con facer a ler estes anacos. É unha escolma. Facedes todas o papel de coro, vale? Facemos unha prova. O coro ten que ser un poquinho parvo. Quero dicir, sí, recoñecedo, non sei que. A ver, lee, por favor, Isabel. Recoñecedo, larpeiros e larpeiras do século XXI. Gustan vos as pizzas? Sí, que ricas. Ese é o registro, vale? Pois entón xa esta é a introducción da obra. Comezamos entón. Mételle aí gas. Perdón. En estas xornadas de bibliotecas escolares comeza a representación da pizza de Eneas. Por favor, un aplauso poderoso. Cando queiras. Recoñecedo, larpeiros e larpeiras do século XXI. Gustan vos as pizzas? Sí, que ricas. A nós tamén. Como? Os romanos comían pizza. Por suposto, facíamos unha torta de pan sen levedar e puñamos en riba da masa, nos dicíamoslle mensa, touciño, olivas, queixo, como facedes vos? Sí, e moito tomate. Tomate? Non entendo esa palabra. Non te preocupes, Virxilio, ti date. A pizza foi a clave, a miña inspiración para crear, por mandato de Augusto, o gran poema dos romanos, a gran epopea de Eneas, o fillo de Venus. Guapísimo. Que foi quen de fuxir de Troia, e tras vivir perigosísimas aventuras chegou a Italia, onde os seus descendentes fundarían a nova Troia, a cidade de Roma. Pero por que dis que a pizza foi fundamental na súa obra? Tampouco pareces tan con mellón, mas ben estés delgado. Eneas. Salvete, omnes! Grazas pola vosa atención. Eu son o propio Eneas. A pizza é fundamental, porque grazas a ela soben o lugar onde tiven que rematar a miña viaxe. Pero non comecemos polo final, imos paso a paso. Por favor, Rapsoda. Veña todas. Principia a grande epopea dos romanos. Comeza a Eneida de Virxilio. E aquí hai un jingle musical, así vou canto eu e vos dades as palmas. Bam, bam, baram, bam, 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 bam. Hey! La, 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 la. La, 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 la. Hey! La, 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 la. Ben, e agora, como sabedes, Eneas foxe de Troia cando Troia está ocupada polos gregos. Que cobarde, non? Escapar. Non. Foi que un mandato da súa nai, Venus, que tiña que fuxir de Troia para fundar unha nova cidade, para que os descendentes fundasen outra nova cidade que iba a gobernar o mundo. Vai seguindo pois as aventuras, os pasos, as paradas de Odiseo, de Ulises. E entre esas paradas, este encontro coas illas das arpías. Por favor, vos tedes que ler o papel de arpías. E hai que poñer voz maligna. Somos as arpías. As arpías eran mulleres paxaro. Eran como gaivotas. Vale, facémoslo espontaneamente e xa vamos aí. Por favor, cando queiras. Tras moitos días de desconcerto e temporal, os troianos por fin chegan a unha illa fermosísima. Veña, meus compañeiros, coñede os arcos. Este lugar está cheo de caza. Imos quitar a fame do corpo. Mira, papá, por aí veñen os cervos. Mándalle unha frecha. Vou. Deille. Veña, prepara o lume, que hoxe xa temos cea. Ui, que aroma a churrasco.
todo recende a carne ao espeto. Este cervo está asado a lume lento. Chegou o momento de lle dar as primeiras talladas á carne. Veña, vamos, arpías. Somos as arpías. Lede conmigo. Mulleres pasearon as donas desta illa. Por que matades os nosos cervos? Por que nos roubades? Carne. Temos fame. Queredes comer? Pois tomade. E agora teño que fazer este xesto porque sai na Eneida. As arpías... Oh, que noxo! As arpías dende o ceo defecan, ou sexa, cagan, sobre a carne que están a piques de comer. Aí está. Non, por favor, non fagades iso. Tedes fame, pois comede. Non hai dereito, papá. Están enchendo de merda a nosa comida. Non te preocupes, meu fillo. Eneas colle o seu arco e comeza a disparar, aínda que as arpías fan acrobacias polo ceo, van caendo unha a unha. Finalmente, a última antes de morrer, pronuncia esta maldición. Imos con maldición. Malignas de verdade, Eneas, pérfido troiano, roubachenos a carne e agora quitasnos a vida. Xuro que vivirás grandes desgrazas, que pasarás fame e que non atoparás descanso ata que encontres o lugar onde teñas que comer a tua propia mesa. E esa pregunta, man ao queixo, por favor. Que quererá decir este enigma? O lugar onde teñas que comer a tua propia mesa. Ben, bueno, viña xusto despois. Os amores de Dido e de Eneas. Como sabedes, xa comentamos, Virxilio segue a Odisea, pero ten un capítulo realmente original. O encontro con Dido, a triste Dido, a raíña de Cartago. Ven fuxindo de Fenicia do seu irmán que matou o seu home e quere fundar unha nova cidade. Acaba de fundar unha nova cidade. Está soiña con moi pouca xente. E de repente chega Eneas, guapo, lindo. Aí está, xa acabou o conto. Namoráronse, todo é felicidade. Estamos nese punto de felicidade extrema. Rapsoda. Leemos, aquí que podemos ler. Leemos a parte de Rapsoda, vale? Veña, vamos. 1, 2, 3, sí. Triunfa o amor. Desde ese encontro na cova, todo é alegría en Cartago. Únicos e troianos construen xuntos nova cidade. Ese coro que se ensayamos. Está Eneas por aí paseando. Este amor... as palmas, un momentiño, vai. Este amor apaixonado polo troiano Eneas se pasea por Cartago. Moito me presta este amor apaixonado polo fillo de Venus que pasea por Cartago. Hey, con tanto xeito. Ai, ai, ai. Lemos todas. Despois de tanto esforzo, hai que descansar. Mais unha noite, Eneas, ten un pesadelo. Eneas, Eneas, reacciona, Eneas. Que pasa? Estou soñando. Eneas, reacciona, Eneas, pero que faz? Abrazar a Dido, que tan guapiña é. E aínda o contas, cal che dixemos que era a túa misión? Como? Que che dixo Xúpiter cando saiches de Troia? Que tiña que marchar polo mundo. Ai, e atopar unha terra para que os meus descendentes creasen unha nova Troia. Entón, por que ficas aquí en Cartago? Porque quero a Dido, que tan guapiña é. Desgraciado, estás incumprindo o mandato de Xúpiter. Tes que marchar, e marcha xa. E Dido? Ti saberás? Todas. Non pode dormir máis. Só pensa no mandato divino. Pola mañá, indícalle discretamente a seus compañeiros que preparen os barcos. Saen a tardiña coa marea altas. Mentres, no pazo de Dido... Dido, os troianos marchan de Cartago. Que está pasando? Que che contou Eneas? Non me dixo nada. O moi cobarde marchou sen despedirse. Que dis? Abandónate. Como podes ser tan malvado? Colle
todas as súas cousas e prepara o lume. Imos facer unha gran fogueira para esquecer para sempre a ese home que me rompeu o corazón. Ai, Dido, miña irmanciña, non mereces isto, despois do que che pasou en Fenicia e fora isto. Por que terás que sufrir tanto? Por que terá que sufrir tanto? E sabedes o que aconteceu? A famosa ópera Dido e Eneas. Dido coméntalle a todos os cartaxineses que vai queimar as pertenzas persoais de Eneas para esquecelo, pero cando máis grande é o lume, cando máis grande é a larada, tírase ela ao lume e suicídase. E os barcos de Eneas están ali, a uns kilómetros, a unhas millas de distancia. E o Ascanio, ademais, paspán dicindo: mira, papá, mira que lume tan bonito, ai, que ben. E outro, calarás, neno. Sí, porque sabedes que foi terrible, porque tamén nos lo conta Virgilio, e cando xa chegan á península italiana, en Cumas, baixan ao inframundo para encontrarse co seu pai, con Anquises. E ali, camiñando polo inframundo, Eneas ve a Dido. Entón, ten a necesidade de explicarlle todo. De chegarse a ela, de pedirlle perdón, que a culpa non era, ele é o pío, Eneas, ten que facer o que lle mandan os deuses. Achégase a Dido, todo contentiño, e sabedes que fai Dido? Mira para outro lado. O seu desprezo dura até o máis alá. E a partir deste momento, Eneas vivirá moitas aventuras, pero sempre estará en depresión. Sempre andará deprimido. Ata que chegan ao Lacio. Aquí temos tedes papel. Sí, coro, pois aí estamos. Moi ben, a parte resolutivo. Ascanio. Ánimo, papá! Mira que terra tan fermosa! Seguro que hai moitos cervos! Imos volver comer ben! Xa é moi tarde. Case non se ve nada. Non nos vai dar tempo de cazar nada. Non te preocupes, papá! Coa fariña e os liscos de touciño que temos no barco fago eu unhas pizzas rápidas. Farás, han de saber ben. Xa están! Cuidado! Veñen quentiñas do lume! A verdade é que se van comendo. Pero que dis, papá? Estaban riquísimas! Tanto me souberon que non deixei nada. Comín ata a propia mesa. Que dixeches, meu fillo? Que comín toda a pizza, ata a parte de abaixo, a masa queimada, a propia mesa. Grazas, deuses do Olimpo. Grazas, pai Xúpiter. Por fin está a cumprirse en min a vosa vontade. Pero que lle pasará ao meu pai? Cada día está máis rarecho. Coro. Que che pasa a ti, paspán? Acabas de cumprir coas túas palabras. Xuro que vivirás grandes desgrazas, que pasarás fame, e que non atordarás descanso ata que encontres o lugar onde tenes que comer a tua propia mesa. Oh, e como se chama esta terra? O Lacio, meu fillo, o Lacio. A partir de agora acabouse falar troiano. Imos falar latín. Veña, 1, 2, 3, sí. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Hey! La, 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 la. E así, con vosso talento, conclúe a terceira versión da pizza de Eneas. A cuarta, primeiro na escola de Ensino Fundamental, segundo de bachillerato, logo no Casino de Carballo, de seguido no Teatro de Pausilipon en Nápoles e agora nestas míticas e hoxe tamén épicas xornadas de bibliotecas escolares. Medre o talento, medre a pizza de Eneas! Non sei. Esto que tienen que ser estas. Sí, yo creo que no, está. Sí. Esto no funciona. Vale. Vale, acabó de creer. Hola. Sí. Cambia. ¿Dónde está? De aquí, que sí, de aquí. Echa ahí. No. Sí. Contrólelo.
Ahora para adiante e para atrás, ¿no? Sí. Vale. Venga, sacamos recreo. Bon, despois de esta fabulosísima actuación, danme ganas de meterme debaixo da mesa, esperar a que pase o tempo, porque non hai nada que se poida facer que supere isto, en serio, moi mal, isto había que avisalo, na verdade que estou por marchar. Estou por marchar. Eu traio unha exposición completamente soporífera, en fin. Vou empezar por presentarme, son Sagrario Torrado, este que teño aquí á miña esquerda é Daniel Bamonde. Eu son profesora de secundaria, profesora de alemán para máis INRI no IES Arcebispo Xelmírezum e son a coordinadora do equipo de dinamización da lingua do IES Arcebispo Xelmírezum. E Dani é director de teatro e tamén é actor de teatro, non? Entón, antes de comezar, eu quería vos decir que non vimos aquí a darvos clases de nada, porque a nosa idea deste relatorio é a de como integrar un grupo de teatro dentro das actividades da biblioteca. Entón, non vos vamos a decir, porque non sabemos, como formar un grupo de teatro, non vos vamos a dar clases sobre como integrar un grupo de teatro nas actividades da biblioteca ou do centro ou algo así, máis que nada... Nin o vamos a aconsellar tampouco. Porque máis que nada porque isto non é unha idea que xurdira de nós, que fose unha idea previa e unha cousa que tiveramos meditada e intencionada, senón que foi xurdindo a medida, o sea, co paso do tempo e cos anos que levamos traballando xuntos, non? Entón, do que imos falar, bueno, a única idea, eso sí, a única idea que tiñamos clara, ou que eu polo menos tiña clara, era que quería facer máis visible a toda a comunidade educativa o noso grupo de teatro do Instituto Arcebispo Xelmírez, que ten moitos anos. Entón, do que imos a falar é un pouquiño unhas pinceladas sobre a historia do noso grupo. Despois, Dani vai falar da formación, o sea, quen integra este grupo de teatro e como formamos un grupo de rapaces e rapazas que traballan facendo obras de teatro. E logo entro eu en escena, nunca mellor dito, pero iso é alao por 2010. E cando eu entro en escena sucede algo que xa vos contarei máis adiante, que me fai replantearme toda a tarefa do grupo de teatro, toda a tarefa do coordinador do grupo de teatro, ou da coordinadora neste caso, e que me planteo un obxectivo que é, pois eso, integrar a vida do centro, o teatro na vida do centro, máis ben, non? E para eso temos 3 piares fundamentales, que serían crear unha dinámica de traballo con esta rapazada que vai a teatro, unha dinámica moi particular, porque, claro, bueno, despois vos contará Dani máis polo miúdo, pero é difícil manter o traballo constante con rapaces cando non hai materia avaliable. Despois, traballar para o teatro, é dicir, eu paso a traballar para o grupo de teatro, convírtome nunha especie de produtora. E, por último, o último paso que é integrar a toda a tarefa que fai o grupo de teatro dentro das actividades do instituto. Xa vos digo, moi aburrido, en comprensión. Entón, empezo pola historia do grupo, non? O grupo de teatro chamase Vaino Dentista. Hai moitas teorías de por que se chama así. Unha das máis estendidas é porque era unha excusa que poñían os actores para non ir aos ensaios. Donde vai fulanito? Vai no dentista. A outra teoría é que, quizás máis certa, porque sempre as máis certas son as máis aburridas, quizás a máis certa é que o día que lle iban a poñer o nome, a persoa que traía un nome pensado na cabeza iba no dentista e dixeron, pois agora vai no dentista, xa lle puxemos esa, non? O vai no dentista nace en 1995, vale? Eu ainda non nacera. Dani sí, pero eu non. Ben, nace en 1995 como celebración, ou bueno, como un acto de celebración do 150 aniversario do IES Arcebispo Xelmírezum. A idea principal, aínda non había equipos de normalización e dinamización da lingua daquela, a idea principal é a de fomentar o uso do galego a través de unha actividade creativa, como era a do teatro, que era unha actividade tremendamente normalizadora e cultural, non? E moi creativa, bueno. Entón, é un grupo de teatro que dende entón, e van alá 29 anos, ten un traballo constante e moi regular. O sea, todos os aniños desde 1995, pon en escena unha obra de teatro, incluídos os anos da pandemia. Despois, desde ese curso de 1995, onde había alumnado de BUP e de COU,
Agora mesmo, quen integra o grupo son alumnos e alumnas da ESO e de bacharelato, que están interesados no mundo do teatro. No mundo do teatro, pero non só no mundo da actuación, senón que ven alumnado moitas veces interesado nas tarefas de dirección que lle queren axudar a Dani a mandar. Tamén no mundo das luces, dos focos, da planificación dun proxecto teatral, das transicións, incluso ás veces o indumento que levan os propios actores e as actrices, non? E andar na mesa de son, eso tamén lles encanta. Parece unha cousa moi fermosa e unha cousa moi profesional, pero non deixemos de pensar nunca que é teatro escolar. E hai unha característica do teatro escolar moi importante que é que hai unha rexeneración constante, o sea, a rapazada medra e marcha. E entón hai que volver a empezar. Pero iso tamén lle confire ao grupo de teatro como definimos, como un carácter aberto e dinámico, non? O sea, un sitio onde hai cabida en todo momento do curso, pode chegar alguén e dicir quero facer teatro, pois vente que che buscamos un papel. Ben, os obxectivos que nos marcamos cada curso que empeza son, basicamente, normalización da lingua galega, despois, a creatividade, fomentar a creatividade e despois a chegar ao alumnado tamén ao mundo do teatro. Non só o alumnado que está en riba do escenario, tamén o alumnado que é espectador, non? Outros obxectivos que nos moven e que non son menos importantes, pois aprender a expresarse libremente dentro de un colectivo, aprender a comportarse, tamén moi importante, máis se cadra por parte do público que non por parte dos que están en riba do escenario, pero, bueno, tamén é importante, e despois mellorar a comunicación verbal e a non verbal. A verbal está clara, non? Hai que saber falar, se se ten unha voz tan potente, mellor. Se non, hai que aprender a proxectar a voz, hai que aprender dicción e tal. Pero tamén a comunicación non verbal, é dicir, en isto facemos moito fincapé, non? Na expresión corporal, na linguaxe corporal, non? O corpo, dai pasamos a unha reflexión sobre o propio corpo dos actores e das actrices, que é un elemento esencial para estar no mundo, sen el non se pode, verdade? E que aos adolescentes lles genera moitos conflitos moitas veces, entón para nós non hai corpos feos, o corpo é unha ferramenta para traballar, unha ferramenta para comunicar e unha ferramenta para estar no mundo, non? Entón traballamos moito iso, traballamos tamén as emocións a través do estudo dos textos, do estudo dos personaxes, traballamos as emocións, aprenden a identificalas e aprenden como expresalas. E iso axudes tamén no seu día a día. Bueno, pasamos xa, se queres, porque temos pouco tempo, non? Ao da rexeneración continua. Vale, como vemos nesta gráfica, que fixo Sagrario, porque, bueno, é moi dada a facer gráficas, vemos que hai como unha especie de onda, non? Podíamos dicir que había como que unha especie de marea, e nos coñecemos moito en Galicia eso das mareas que van e veñen, non? E vemos que hai picos moi altos e picos moi baixos. Eso coincide moitas veces cunha saída de rapaces de bacharelato, de segundo de bacharelato, e hai unha entrada forte o ano seguinte de rapaces de primeiro da ESO, que conviven porque nos a mistura das idades son enriquecedoras para eles e para nós tamén, non? Un rapaz de primeiro de primeiro da ESO pode ver nunha rapaza de segundo de bacharelato o que quere ser, como quere ser. E a rapaza de segundo de bacharelato non vai esquecer esa conexión de cando ela comezou en primeiro, non? E nesa rexeneración continua nos estamos sempre repetíndonos. Eu creo que vivo nun perpetuo día da marmota. Véxome a min mesmo repetindo algo que xa dixen, pero que eres son novos, non? Claro. Eso é o que me di Sagrario, que é a docencia. Que divertida. Que pasa? Que entón temos que volver outra vez a explicar o básico, non? A como estar nun escenario, a como falar, a como... E entón, os rapaces que se están indo, os rapaces que xa tes modelados como barro, de repente xa non están, non? Por eso me parece moi interesante e enriquecedor ese nexo. Hai rapaces que xamais terían relación se non fose polo grupo de teatro, que non se saludarían polos corredores, que non dirían hola na cafetería. Entón, ese é o grupo de teatro que fai que sexa un pouco
non elitista, pero sí, bueno, un grupo, non? Ujú. Que nos traballamos moito coa idea de grupo, de un. Vou escenificar un exemplo do que Dani ten que enseñar todos os días o primeiro Eso, non? Este cambio de peso continuo que dá intranquilidade ao espectador, non? Vos supoño que na clase tamén veredes cando fan algún tipo de presentación, bueno, pois que non, moitas veces claro, eu son director de teatro, non son profesor, a profesora é ela. Entón, moitas veces teño ganas de lanzarlles un zapato. Non podes estar quieto, non podes ás hablar. veces faino. Sí. Sí. Non podes estar normal, non podes falar normal, non? Sí, este tipo de comportamentos, non, de mover moito o corpo dun xeito así moi pouco natural que nos os coñecemos nas presentacións orais e tal, eu son profesora de linguas, e entón eles canalizan toda esa enerxía, todo ese nerviosismo, as poñer as pernas, mans sí. así diante, Eso. moverse de adiante para atrás ou agarrar algo e estar todo o rato así, non? Eso. Entón, Coñecedes eso este non te- xesto, non? Que parece que non teñen mans, que non sí, teñen así, pés. tirando o pantalón. Bueno, pois iso son as cousas que nos atopamos Mm. sobre todo no principio, non? Que pasa cos rapaces que levan máis tempo? Que axudan a que eso non ocurra. E eles ven que os maiores non fan isto, non? Entón, esa regeneración, esa marea, vemos tamén que hai aí no 2009-2010 hai un pico cara abaixo que é cando chega Sagrario Torrado ás nosas vidas que impulsa, non? Isto que acabo de facer, por certo, tamén é unha parte unha ensinanza que facemos, bueno, que fai Daniel Bamonde co alumnado de actuar cando non ten texto. É tan importante o que está falando, que ten o foco, neste caso que sería eu, como a que está en escena vese todo, non? Vos supoño que desde o lugar do profesor vedes todo o que está ocorrendo do outro lado. Eles creen que non os vedes co móvil e todo isto, pero desde que entran en escena, desde que entran por la porta, sexa un escenario ou sexa un aula, vese todo ata que remata. Entón, hai que actuar ata que remata a función, non? Iso por certo, que Ten eu un nome descubrín aí técnico. relativamente pouco, ten un nome técnico moi escatolóxico, como case todo en teatro, que é Que moi sí. escatolóxico, e que se chama comer merda. Vale? Entón, eu lembro un día que estaban facendo a rapazada un recital dramatizado, non? E había pois unha cadeira aí decimonónica, vermella, fermosísima, e unha mesa, e entón estaban as rapazas por detrás, unhas rapazas así como facendo que lían, e en primeiro plano estaba o que estaba recitando e tal, e eu quedei, bueno, encantada, e dixen, que ben, non, Dani? Pois sempre comentamos, estuvo ben, non? Estivo ben este recital, a min gustoume, non sei que. Dixo, sí, bueno, sí, estaban aí as rapazas comendo merda. E eu, pois a min encantoume. Dixo, sí, estaban ben. Claro, o concepto é unha xerga pois Aprendemos teatral, todos os non? días, Claro, unha xerga teatral, este concepto técnico de comer merda, que é estar en escena sin texto. Moitas veces, como pasa nestos casos, agora Xurxo Souto e a súa compañeira están comendo merda, non? Están aguantando en escena e teñen que estar en escena. E o que ten o actor cando non ten o seu instrumento que é a voz é o corpo, non? E eu traballo cos rapaces como actores. Vale, pois o grupo agora pásasme de... Sí? Pasou? Sí? Sí. Vale. Ben, paso xa a falar de min, a mí non me gusta nada falar de min, pero hoxe vou facer unha excepción, que para eso estou aquí, soy la prota. No mes de setembro de 2010, para sorpresa de toda a plantilla do Xelmírez, e sobre todo a miña, pois nomeanme coordinadora do equipo de dinamización da lingua. Sendo profesora de alemán. Profesora de alemán, ninguén máis quería, é o que hai. Bueno, entón, nas miñas funcións, dinme que, porque eu digo, que teño que facer e tal, pois non te preocupes que isto vai rodado todo, tes que tal, e o grupo de teatro, hai un grupo de teatro no Xelmírez, o cal é moi significativo, porque eu levaba xa 2 anos alí,
E non sabía que había grupo de teatro, nin como se chamaba, nin vira nunca unha representación teatral deles, nin nada polo estilo, pero non é iso só, é que antes da miña entrada no Xelmírez, estivera 2 anos no Rosalía, e resulta que o Rosalía tiña 3 grupos de teatro, Rosalía 1, 2 e 3. Sí, moi ingenioso. O noso nome é mellor, E tampouco sabía da súa existencia, non? Entón, bueno, ese é, digamos, o primeiro shock, a primeira sorpresa. Quedo con Dani, pregúntolle que teño que facer, e el dime, non, nada. Bueno, vale. Nada, nos vivíamos Pois, nunha unha burbulla. Claro, nunha situación absolutamente automarxinal respecto ao centro, Sí. e cando un é clandestino, pois te pode facer unha serie de cousas que non pode facer cando está sendo observado, non? O caso O caso é que ese mesmo curso, xa no mes de abril de 2011, vou á primeira representación de Vaino Dentista no marco do certame de teatro Intercentros de Santiago e Comarca, que se celebraba daquela e era un concurso, a ver quen era o mellor e quen era a peor obra, que se celebraba nos Salones nos de salóns actos do Xelmírez. do Xelmírez e do Rosalía. Entón vou ao Xelmírez e calé a miña sorpresa cando me din que facía 2 semanas que a metade do elenco, por iso tan baixo aí, a gráfica, aí non se ve agora, pero bueno, que a metade do elenco abandonara o grupo 2 semanas antes, porque estaban agobiadísimas, eran todas chicas, estaban agobiadísimas cos exames de bacharelato, e que non podían máis, e que o teatro era moi exixente e tal e cual. Entón, bueno, chego ali, pois desconcertada, a verdade, non sabía o que me iba a topar, e sentíame bastante responsable, dixen, ai, Dios mío, eu non fixen nada, como coordinadora de normalización que soy, como pode ser? E resulta que me sorprende moitísimo o que vexo, non? O que vexo é unha obra que, desde o punto de vista do texto, pois claro, estaba absolutamente devastada porque faltaba metade dos papéis, pero, sin embargo, a escenografía que estaba ali en riba das táboas, pois era como preciosa, non? A mí pareceume preciosa. As rapazas saían aí con uns vestidos, con as teas grises enormes, collíanas, se facían unha especie de barco, o barco de Eneas, co que chegaban a unha illa, a obra titulábase Illa Muller. Ali cas mesmas teas facían unha illa, despois embullaban as teas, convertíanas nun bebé, bueno, facían unhas cousas así que todo en todo non se entendía demasiado porque faltaba a metade da obra, pero elas saíron con unha enerxía, o sea, non é que fora fermoso, que o era, é que me maravillou que tiveran esa valentía, 5 rapazas, de saír diante de compañeiros e compañeiras de outros centros e do seu propio centro a defender aquilo. Dixen eu, pero que forza teñen estas tipas? O sea, que pasada. É bonito e, ademais, teñen unha valentía para sair aí que isto teno que ver o resto do instituto. Como pode ser que ninguén sepa que existe? O sea, dentro do claustro de profesorado, moi pouquiña xente sabía que existía Vaino Dentista, non? E entón, pois, algo fai clic aquí e cando saio me vou para a miña casa e digo, no, ano que ven teño que traballar neste grupo de teatro, eu teño que poñer aí o meu grande area e facer que isto sexa outra cousa, non? Daniel entón pensou 3 meses. Le doy 3 meses. Pensou que me iba a durar a ilusión moi pouco tempo, pero non foi así, non? Entón, porque claro, o que pensase os beneficios do grupo de teatro para os rapaces e rapazas que están facendo teatro pois son moi evidentes, non? Eles traballan textos literarios, memorizan textos literarios, aprenden a expresarse, aprenden a utilizar o corpo, aprenden sobre emocións, aprenden un montón de cousas, eso ninguén o dubida, pero e que pasa co resto da comunidade educativa? Cales son os beneficios que sacan eles de todo isto? Non sacan ningún se non saben que existe teatro, pero se o teatro é visible, se os rapaces e as rapazas do instituto e o profesorado vai ao teatro e despois se o teatro se mete tamén no instituto e podemos facer algunha escena ou algo así dentro do instituto e o facemos visible, pois eles tamén van tirar proveito de aí, non? Porque, bueno, podemos representar cousas dun xeito moito menos encorsetado, dun xeito incluso experimental, porque iso foi o que vin eu aquel día en Illa Muller, e dun xeito novidoso, un pouco fresco, non? Incluso irreverente ás veces, pero en todo caso algo que non
que non perde calidade, que non perde criterio estético e que ten un fondo intelectual, non? Entón, a partir de ese ano, decidimos, pois eso, darlle un cambio a todo e planteámonos 3 obxectivos os que dixemos antes, non? Primeiro, traballar de outra maneira ca rapazada de teatro para que non den a espantada 2 semanas antes da representación, sacarlle traballo a Dani, que ten moitísimo traballo en riba, e integrar ao labor do teatro no resto do instituto. Hai que ter en conta que isto non é unha materia avaliable, que é unha actividade extraescolar, é dicir, a maiores dos seus estudios académicos, a maiores do seu ocio, a maiores de todo, entón ten un esforzo maior. Como non é avaliable, nos non temos un xeito de obrigalos, non? A responsabilidade ten que partir deles. Nos facemos que eles sean responsables, pero a responsabilidade última, obviamente, téñena, non? Entón, hai que buscar ese equilibrio, ese punto entre a disciplina e o lecer. Entre eso como as galletas que había antes, que son divertidas ou nutritivas. Entón, temos rapaces moi nutridos intelectualmente, pero moi aburridos. Hai que buscar ese punto, non? E moitas veces dígolles que non levo nariz vermella, que eu non teño que animalos. O teatro os anima, se eles se animan, claro. Si eles vendes unha idea que lles gusta, van a remar sempre a favor, moi a favor. Si encima lles vendes que o grupo é deles, o grupo non é meu, o grupo non é de Sagrario, o grupo está no centro, pero o grupo son eles. E entón teñen ese peso do pasado, que é unha cousa moi europea, e que nos nas bibliotecas temos, non? Autores que levan 100 anos mortos e que levamos aí, que temos que coñecelos e todo ese coñecemento e ese peso do pasado, eles son conscientes absolutamente de que o grupo de teatro existía desde antes de nacer. Incluso hai nais do grupo de teatro que xa coñecían cando estudiaron aí, non? Hai 29 anos. Entón, ese peso do pasado, sempre lles digo que eles son o presente que mañá serán o pasado. Entón, a min resultame moi interesante ver como as nosas representacións siguen vindo rapaces que formaron parte do grupo hai 10 anos, por exemplo. Non? E, bueno, que se coñecen, que teñen aí ese nexo. Debemos activar a inteligencia emocional, observar como respiran. Eu antes dixen que os trato como actores. Para min son actores baixiños, non? Que despois serán actores máis altos ou non, pero sempre son personas, non os trato algunha vez sí que digo, por que os comportáis así que tenéis 12 años? Sí, la respuesta é sí. Sí. Entón, ese trato que eu lles dou, que é bidireccional, fai que eles entendan que é un espazo onde poden facer e poden dicir e poden ser, non? Eu creo ese espazo para min de seguridade e tranquilidade onde eu podo meter a pata. Entón, se eu podo meter a pata, se eu me podo equivocar, resulta que todos nos podemos equivocar e non pasa nada. É un espacio absolutamente seguro. Teñen todos os problemas os actores que son adolescentes, teñen máis problemas ou teñen outros problemas que non os actores que son máis altos, non? Ou que teñen máis experiencia. Sí. Entón, hai que facelos sentirse seguros, sentir tamén que teñen talento porque o teñen. Hai un anaco, escoitábamos o compañeiro cantando, eu cando chego o primeiro día digo, a ver, que talentos tedes? Sabedes cantar, sabedes bailar, sabedes tocar instrumentos, todo isto, todo que ven á rede peixe, entón todo o podemos utilizar, non? Entón, facelos ver que o seu labor conta e que é importante, e cando a responsabilidade recae sobre eles e eles o entenden así, e elas o entenden así, traballan de outro xeito, non? Temos unha anécdota aí de clandestina, verdade? Sí, vemos na gráfica, podemos observar aí no 2022, se non me equivoco, unha puntada moi alta, non? Hai unha entrada fortísima de rapazas de primeiro da ESO, o grupo chega a ver 24 persoas,
eso é como, non sei, unha clase, eso é unha tolemia, non? Ter un rapazada 24 alumnos, pero que locura é esta? Non avaliables. Entón, vemos aí ese pico, entran 24 rapaces de repente e é un curso super duro porque vimos eles veñen desde 2020 con unhas limitacións sociais e de todo tipo e de repente aquí es fiesta continua, non? Algúnha vez, unha frase que teño que eles repiten que si no veis unha noria aquí, esto no es la ascensión, non? Claro, porque moitas veces entran no teatro como se fose unha feira de gando e entón hai que ubicarse e hai que saber e en 2 semanas antes aquelo era un absoluto desastre. Un absoluto desastre que eu dixen, no estreno, no puedo estrenar esto. E falando con Sagrario dixenlle, pois o mellor temos que empezar a entender e aceptar e asumir que no todos os años es una maravilla e que no todos os años puede salir bien e que no todos os años los alumnos son muy buenos. E a lo mejor estos niños, pues no. Pues no. E a 4 días de estrear, isto foi xusto despois da pandemia, como decía Dani, e a 4 días antes de estrear dou positivo en COVID. E ademais un COVID fastidiado, con moita febre, non sei que, e digo, ai, Dios mío, ainda por riba non podo estar ali con eles, non? Que eu sempre vou a todas as estreas, presentos e tal. E que sucede? Claro, Sagrario ten unha fonda pegada desde 2011 e casi é para nós imprescindible. Entón, nese certame Teatro Intercentros que nos organizamos, a min me falta esa parte. Chego ali, eu chamo por teléfono e digo, que voy a decir mañana, Sagrario? Que les digo a esa gente? Que les digo? Entón, díxome moi tranquilamente, con esta serenidade que che dá a febre, claro, con esta serenidade que che dá a febre, podía invitarla a facer así, díxome, diles la verdad, Dani, diles la verdad, que puede ser un desastre o que puede ser unha pequeña maravilla. E iso foi o que lles dixen. Dixen, mira, vou dicir a verdad, eu falei con Sagrario, que é a coordinadora de normalización lingüística, que é a que presenta habitualmente isto, e que me deis aquí solo porque está con febre en casa, e que me di que isto pode ser un gran desastre ou unha pequena maravilla. Ela é unha muller moi optimista e vota pola pequena maravilla. Eu, que son máis catastrofista, digo que hoxe ides presenciar o gran desastre. Isto cos rapaces escoitando o que eu dicía. Sí, colocados en escena detrás, non? Entón, eu a todo isto estou na miña cama, un pouco con febre e tal, a representación foi, bueno, vai moita xente, porque por eso tamén traballamos, non? Para que a comunidade educativa vai. A comunidade educativa enténdase tamén familias de actores e actrices, compañeros e compañeiras, tanto do profesorado como do alumnado, non? E amigos e amigas. E resulta que moitos deles teño os seus contactos e tal, e de repente ao cabo de 50-55 minutos empezan a chegar mensaxes, pero de verdade era unha avalancha de mensaxes que poñían todos, pequena maravilla, pequena maravilla, pequena maravilla. Entón, de verdade, foi un subidón. Sí, non son home de fe. Entón, esas cousas pasan. Os rapaces viñeronse arriba cando eu dicía todo eso. Mentras eu dicía, ahora los míos van a hacer un gran desastre, señores. Pois resulta que se viñeron arriba e eu non podía creer, chamolle todavía hoxe, a obra do milagro. É así. Bueno, en definitiva, hai moitos e moitas rapazas, cada un deles ten a súa idiosincrasia. Temos algunha outra anécdota máis, non sei se temos tempo, non sei como vimos de tempo, porque nos liamos aquí. Bueno, temos alumnos de todo tipo que non só veñen, eu tamén lles digo que non é o teatro non é só a interpretación, o teatro non é só os que están aí en escena actuando. O teatro hai moitas outras tarefas que facer e temos unha anécdota que Sagrario como educadora, podemos dicila? Dá tempo? Supoño. Sí. Vale. Sagrario é educadora, eu son director. Entón, unha vez, podes contar a anécdota que dices? Sí. Vale, pois nada, a comezo de esta andaina que de Dani e máis eu xuntos, pois claro, a miña intención era tamén educalos como espectadores, non? Ao alumnado que iba a ver as obras.
Bueno, todos sabemos como se comportan adolescentes cando están nunha sala a oscuras e teñen compañeiros e compañeiras na escena dicindo cosas que ao mellor a eles non lles interesan demasiado e tal, non? Entón eu esmerábame moitísimo en andar por entre as butacas do salón de actos e fichaba os que se portaban mal, que sacaban o móvil, que se facían fotos, que si se reían, que si non paraban de falar, etcétera, etcétera, non? Entón, cando rematou a obra, collinos un a un, ca autoridade que me confire ser profesora, e dixenlle, vos non vos ides para a clase, vos quedades aquí e axudades a desmontar. Entonces, arriba do escenario todo o mundo e a axudar a desmontar. E además ides a mirar á cara a todos estes compañeiros e compañeiras que estiveron salindo aí arriba a defender a súa obra e a ver se tedes agora a jeta de ribos deles. E, efectivamente, eles suíron e empezaron a recoller e tal. E cal non sería a miña sorpresa que lles encanta iso. Lle encantoulles esa tarefa. E despois viñan voluntariamente. Cando é a próxima obra? Axudamos a montar, axudamos a desmontar. Claro, para min era unha cousa... Pero pero que me trae esta mujer, por favor? ¿Por qué me hace estas cosas? E me trae este grupo nutrido de, bueno, Sí. de alumnado que vos supoño que coñeceredes, moi característico, que non ten interese académico ou non ten interese de ningún tipo, máis que de reventar as actividades dos demais, e de repente, que hago yo con esta gente? Bueno, cale a nosa sorpresa, efectivamente, que están interesados en estas labores que hai para facer, ademais de dicir os textos, non? Ademais da actuación e da interpretación. Tivemos un rapaz, por exemplo, que estivo toda eso pegado a min como meu axudante de dirección, por exemplo. Non saía a escena. Non saía a escena gas que saíse comigo, non? Nos aplausos ou non. E estos outros nos llamamos malotes, bueno, canis, que a mí los canis son lo mío porque eu vivín en Vite e a mí se me dan ben, non? De repente remataron o instituto e continuaban en contacto e continuaban facendo ese outro tipo de labores, non? Pois, por exemplo, de carpintería, que a mí non teño moita... Ou viñan a gravarnos as obras. Sí, Acórdame de un que estaba facendo un ciclo xa non estaba no instituto e viña igual a gravar as obras, non tiñamos quen non la gravara. E el viña a gravar as obras e, bueno, a verdade que foi eso, esa parte como encantadora, non? É moi entrañable. Eu creo que, en definitiva, Dani e eu traballamos ben xuntos, os rapaces confían en nós confiamos neles, regulinchi, bueno, máis ou menos. Bueno. Pero, sí, hai días. Pero, bueno, eles teñen confianza para falar do que queiran, non teñen, como se chama isto, cando non teñen conflictos con No. escondernos cousas ou así, falan, de feito, ás veces demasiado abertamente, máis do que eu quixera. Sí, rompese esa barreira dos sí. presuizos porque eles son moi presuizosos, sobre todo coa idade. E, en definitiva, pois eso, que creo que facemos ben, non? Facémoslo bastante ben. Eu creo que facemos máis que bastante ben. Bueno, vale. Pois o segundo obxectivo, non sei como imos que estas hai que darlle máis variante. Esta ya dicimos? Sí, xa nos queda pouquiño, non? Esta ya dicimos? Sí. O segundo. Ah. O segundo. Bueno, entón, o segundo piar deste andar do grupo de teatro dentro do instituto consiste en liberar a Dani de un montón de tarefas que facía, porque ata 2011, incluído Illa Muller, el facía todo. Todo. Escollía os textos, facía as fotocopias para os guións, escollía o atavío que levaban os rapaces e rapazas, o plano de luces, o son, todo. Menos, ao mellor, revisar os textos a ver se os pronomes átonos estaban ben colocados, que iso era máis difícil. Todo o resto facía o el. Entón eu decidín que, bueno, que xa que me iba a implicar, pois vou non liberar desas tarefas así menores e a el voulle ir deixando se cadra pois a parte máis creativa, non? A parte do traballo actoral coa rapazada ou a parte das luces, das transicións, por onde se entra, por onde se sale, que non teñan que tropezar cas cousas que hai no escenario e todas esas cousas, non? E a parte diso, empezo a coordinar o grupo de teatro con outras actividades como poden ser o certame de teatro intercentros, con outras actividades que teñen lugar un pouco fora do instituto. E entonces pois comezan a chamarme Frau Productora. Frau Productora porque son profesora de alemán e produtora pois porque son a produtora, basicamente, non? Aínda que eu os primeiros 5 anos pois me identificaba máis co señor Lobo de Pulp Fiction,
Me gustaba máis esa imaxe, porque eu iba e solucionaba problemas. Como o señor Lobo. Limpaba sangue. Problemas super fáciles de solucionar. Que fai falta aquí? Un faroliño azul. Moi ben, vou comprar. E iba a comprar, non? Que fan falta aquí? Telas de cores, cartolinas, non sei que. Por exemplo, aí vemos aí naquela foto na esquina de todo. Aquí ven a parte vergoñenta, non? Claro, que fai falta? Vamos a facer animaliños de Roberto Vidal Bolaño. Moi ben, vamos a facer unha urbanización toda feita de caixas de cartón. Pois ao supermercado que me vou a coller caixas de viño, tamén me ganei unha boa fama de ir por o supermercado a buscar caixas de viño baleiras para convertilas en casiñas e pintalas e todo ese, que son cousas que dan moito traballo, non son moi laboriosas, pero bueno, creativas tampouco se pode decir que sexan, non? Convencín a meu pai, carpinteiro xubilado, de que fixera 20 escopetas de madeira para unha obra chamada En pé de guerra, en outra obra que temos aquí ao lado que se chamaba Punto de fuga, na que llevamos unha volta aos contos aos contos populares, pois facía todos estes traxes, non? Os de Carapuchiña Vermella, por exemplo, todo de papel pintado con cola e non sei que. Todas estas tarefas, aparte de frau produtora, pois gañeime o epíteto épico de a raíña do papel. A raíña do cartón era, non? A raíña do cartón. Bueno, agora mesmo nin señora Lobo, nin frau produtora. Agora mesmo son coordinadora do traballo do grupo de teatro, co traballo do instituto e co traballo que fai o grupo de teatro fora do instituto. E fai moito traballo fora do instituto, porque presentámonos a tropecentos mil certames, non? Cales? Pois, por exemplo, non só o certame de teatro intercentros, que como organizadores temos, creo que a obriga moral de presentarnos, senón o certame de xuventude crea da Consellería de Xuventude ou o de Deputación da Coruña. Estivemos tamén nas mostras de teatro aficionado de Rois, no de Culleredo e nos premios Buero, por suposto. Premios Buero que ganamos en 5 ocasións, por certo. Dilo, cuidado, Pero a nivel de Galicia, non a nivel nacional, non chegamos a ganar nunca. Que agora xa non nos convocan, é unha pena, pero bueno. Ben, en definitiva, que pasei de ser a produtora. A outra cousa que é interesante, bueno, para min, non? Para falar outra vez de min, que non me gusta falar de min, pero vamos a facer unha excepción. Eu como coordinadora do equipo de dinamización, claro, son profesora de alemán, teño acceso a moi pouco alumnado, non? O sea, alemán é unha asignatura que é optativa, con pouco alumnado matriculado e tal. Entón eu non sabía moi ben como chegar a toda aquela rapazada do instituto, un instituto grande e tal, para dinamizar o galego. E no teatro, por exemplo, vin unha maneira moi doada de facelo. Dixen, bueno, que tal se en vez de facer estas presentacións tan maravillosas que facemos, que son moi útiles e tal, por que non collo o grupo de teatro e o levo ao instituto, á biblioteca, por exemplo, ou ás aulas a facer microteatro, o Día das Letras Galegas, por exemplo, o día 8N, o 8M, o 25N, o Día da Lingua Inicial, todas estas actividades, todas estas efemérides, o Día de Rosalía, eu que sei, hai un mogollón de actividades que se poden facer a través do grupo de teatro con pequenas representacións. Necesitan máis tempo porque hai que ensaialas, pero funcionan moi, moi, moi ben. E iso é o que fago, non? Fusionar e meter a toda a rapazada do grupo de teatro, está toda metida no equipo de dinamización e así seguimos traballando, non? E vamos xa ao terceiro obxectivo, que é eso, integrar, despois de o que dixemos de que o grupo de teatro participa en un montón de actividades fora do instituto, tamén non dixemos, non, os recitais poéticos, facemos polo Día Europeo das Linguas, por exemplo, ou hai menos dun mes, por exemplo, fixemos un recital poético o 25 de outubro, creo que foi, aquí está, sí, polo día de Lorca en Santiago, como era así, non? 25 de outubro. Entón os rapaces e as rapazas recitaban os poemas galegos de Lorca. A verdade é que foi moi bonito, porque xa o entorno é moi bonito, non? Menudo escenario, con ese escenario tamén se facemos mal, pobres de nós.
E iban ataviados así con esas fundas e co logo de la barraca, de Lorca. E bueno, quedou bastante bonito, eu penso que quedou moi chulo, non? Vale, entón, agora quedaba meter o teatro tamén no instituto. Desta maneira, a través do equipo de dinamización da lingua, empezamos con moito brío, e despois xa pois fixos extensivo ao resto de departamentos ou á dirección do centro. Por exemplo, cando o 175 aniversario, pedíronnos que o grupo de teatro fixera unha escena ali diante do presidente da Xunta. Cuidado, Que xa non é o mesmo. quedou moi impresionado. E, bueno, tamén outros xefes de departamentos ou, por exemplo, o equipo de igualdade. Para o equipo de igualdade traballamos un montón, sobre todo facendo vídeos, podcast, todo a través do grupo de teatro. Todo isto se fai a través do grupo de teatro. Que máis me queda por decir? Como facemos iso? Cando ven alguén a preguntarnos oye, por que non facedes algo para o Día de Rosalía, por exemplo, non? Normalmente falan comigo, como coordinadora que son, entón eu chamo a Dani, vamos a tomar un café, e sempre me pregunta para cando é, que queren facer, temos liberdade para actuar desta maneira, desta outra, hai cartos para comprar cousas ou como facemos e tal. E unha vez que o temos claro, pois vamos ao primeiro ensaio que teñamos coa rapazada, expoñémoslo. A ver, temos esta proposta, que vos parece? Porque isto é totalmente voluntario. E entón sempre ten moi boa acollida. A non ser que haxa exames, ou que teñan ao mellor unha excursión nesas datas ou calquera cousa así, polo xeral sempre din que sí. A verdade é que son super agradecidos. E logo quédanos a actividade da biblioteca. A biblioteca, agora mesmo, a biblioteca dun centro educativo debe de ser o lugar que máis actividades moviliza dentro de un centro educativo. Entón, era inevitable que entráramos aí, non? Entramos, vamos, como os piratas, non? Atracamos a biblioteca e entramos ali. Entón, vamos a enumerar unha serie de actividades que facemos, por exemplo, eso de aí é a nosa biblioteca. Eso de aí é a biblioteca. Isto que se ve aquí abaixo tamén, que non é a biblioteca, sino a entrada do centro, eso tamén é unha actividade da biblioteca, non? Entón, que facemos para a Biblio? Por exemplo, a nosa biblioteca convocou 11 edicións de 2 certames, un de cómic e un de ensaio subversivo chamado Guillermo Domínguez, e en deses certames salían uns gañadores e había unha entrega de premios. A primeira edición fixos unha entrega así sosa, con unhas fotos e tal, e a segunda edición xa nos dixeron por que non vides e a organizades vos? E entón, pois, metemos o grupo de teatro e facíamos as escenas pois, que tiñamos preparadas para ese ano, algunha escena da obra que fora a caída ou algunha outra que se nos ocorrera. Incluso ás veces lembro dunha vez que convertimos a biblioteca prácticamente nun cómic. O sea, fixemos aí unha performance importante, que máis? Facemos presentacións. Esa gráfica que víamos antes é a gráfica, en azul están as actividades do grupo de teatro e en vermello están as actividades de distintos departamentos e equipos. Entón, estamos, como vedes, en moitas, non? Na biblioteca fanse tamén, na biblioteca do Xelmírez, presentacións de libros. Por exemplo, presentamos O País dos Raposos, de Adrián Noia, presentamos O Navegante, que é un cómic de Tristán Ron, o fillo de Xesús Ron, que eses dous estiveron no grupo de teatro, por certo, claro, por eso viñeron ali a presentar os seus libros, e tamén de Querer non é poder, de Noela Rivas Cantelar. E entón, para os tres que foron exalumnos, o sea, que son exalumnos nosos e que agora se dedican á escrita, pois evidentemente fixémoslles unha escenografía maravillosa e tal. A foto, por exemplo, que aparecía ao principio desta presentación era a presentación de O País dos Raposos e que fixeron as excompañeiras, estas dúas rapazas que están aí, xa non estaban no instituto daquela e viñeron a propósito a facer unha lectura dramatizada do libro de Adrián para el, para o seu compañeiro, non? Porque o compañerismo que se vive dentro do grupo a verdade é que é importante. Fixemos, cando a pandemia, que non podíamos estar tanto tempo xuntos e tal, un club de lectura, por exemplo, no que leíamos
obras de teatro, dramatizábamolas, de algunhas de autores non moi coñecidos, como Alejandro Jornet, ou Nevarros, que veu, está por aí, me parece, aí arriba, á esquerda, está Nevarros, non sei se a podes señalar, Dani, a súa primeira novela Identidade, entón viñera ali con nós e encantara o grupo, a verdade, e outros autores máis consagrados como Andrea Dunbar ou Roberto Vidal Bolaño, Toni Misó, Cándido Pazó, eu que sei, moitísimos. E o ano pasado, por exemplo, fixemos tamén un certame na biblioteca, o certame de microrelatos Breviter, tamén participamos nel na entrega de premios, e o curso pasado, se lembrades, foi o centenario da morte de Kafka, e eu como profesora de alemán non podía quedarme aí sin facer nada, e entón collemos a rapazada e fixemos microteatro a partir dentro da biblioteca, pero tamén en outros sitios, lugares do instituto, con 3 contos de Kafka. E tamén, aí xa 2 anos, a biblioteca levaba entón Olga, que foi unha das que máis nos animou a meter o teatro na Biblio, Olga Iglesias, que creo que estivo aquí en outras xornadas, non? Pois Olga animounos moitísimo a traballar ca biblioteca e había un PDI, un proxecto de desenvolvemento integral, que tiña por título a Segunda República, e para finalizar o último día de clase lembro que escenificamos unha escena da obra Victoria viene a cenar de Olga Míguez, que é unha cea ficticia entre Victoria Kent e Clara Campoamor sobre o voto feminino que se debatía a lei no Congreso dos Deputados. E a imaxe que vemos aquí na entrada do centro non se ve, pero está cheo de rapaces, de alumnos que son espectadores. Vemos en diversas fotos, podemos ver como transformamos a biblioteca. Isto é da nosa viaxe a Italia, no Teatro Giacomo Puccini, que foi o que nos animou verdadeiramente a volver, cando de regreso a Santiago, reconvertir ese certame de teatro intercentros, non? As viaxes fora, sobre todo se son Italia, Surxo, son maravillosas sempre. Bueno, tamén. Temos exemplos de como reconvertimos sempre a biblioteca. Estas 4 fotos son da mesma biblioteca, menos a do centro, que é da biblioteca antiga. As outras son do mesmo lugar. Vemos que o que facemos é reconvertir e intervir un espacio non teatral convencional nun escenario, efectivamente. Creo que nos quedan 5 minutos. Nada, decir que son moitísimas as actividades que facemos ca biblioteca, tamén a feira medieval, que tamén a levamos a cabo. Cando foi iso? No 2022. Fixemos o centro organizaba unha feira medieval no patio e nós intervimos como unha compañía de teatro clásica. Sí, representando 2 contos del Conde de Lucanor. E son eso, moitas as actividades. Unhas son máis memorables, outras menos, pero, en definitiva, se tedes grupo de teatro nos vosos centros, eu aconsello vos que os metades dentro das aulas. O microteatro é relativamente fácil de levar a cabo, é moi agradecido, e que levedes tamén aos vosos alumnos e ás vosas alumnas ao teatro. Sí, porque ao final os convirtades en espectadores. Ao final toda esa educación teatral, non só a que se fai encima do escenario, estamos convertindo nos espectadores do futuro. Esos rapaces irán ao teatro ou non. Eu sempre lles digo, quédate con el que te lleva al teatro, porque al cine te puede llevar cualquiera. E remataría cunha frase, se me deixas, unha cita de Lorca, que fixemos a súa ofrenda floral hai 2 semanas, que decía: un pueblo que no ayuda o fomenta su teatro, si no está muerto, está moribundo. Gracias. Yo me levantaría. Gracias.
Digo porque creo que se non recolle o sonido. Tampouco fai falta que quede pechado, pero bueno, a miña pregunta é a seguinte. Ti és profe do instituto, non? Levas dinamización lingüística. Vale, ata aí seguín. Dani? Non és son profe do instituto. Non son profe. Vale, e entón das unha actividade extraescolar. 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 E o teatro está, vai quen quere, se é unha actividade extraescolar, voluntaria da rapazada, e eso, bueno, está pagado entón polos pais. Sí, Sí. E Por ti centro. colaboras co esa actividade extraescolar. exacto. Vale. E que era o que me roía todo o tempo, porque dixen eu, non pode ser. O sea, quero dicir que hai unha é algo que eu non sei, aquí compañeiros e compañeiras que estamos traballando, estas cousas facémolas nós, non? Sí. E quedámonos polas tardes a dar clase de teatro, a dar aulas de teatro, e non temos unha persoa profesional como eres ti que nos veña a dar aulas Bueno, de teatro. Dani Entendes o que foi- quero dicir? O sea, que había algo que non me cadraba aí Sí, neste... Graciñas. Gracias. Dani foi actor do grupo de teatro. Fun alumno do Xelmírez, actor do estive grupo no de primeiro, teatro, sí. na primeira formación no 95, eu xa estaba no instituto no 95, non quero que calculedes se hades profesores de matemáticas aquí, e estive entre o 95 e o 96 e o 99. Despois eu tirei pola dirección sin querelo, porque eu quería ser actor, eu quería era ser actor, non quería dirigir a nadie, quería que me dirigieran, pero non era posible. Entón, a vida foi me tirando por ali e a partir do ano 2000-2001 o instituto chámame porque quedan sin a profesora que surde un contrato co CDG e non pode continuar a metade de curso. E eu que fixera uns cursos que me pagara o propio centro, dixen, bueno, pois se che pagamos os cursos, agora traballas para nós. E dixen, bueno, pois temporalmente, isto é ano 2000-2001. Eu temporalmente, pois isto lo acepto, pero despois yo ya no, claro. Sí. Entón a vida pois levoume aí. Podes mobilizar a AMPA para que Sí, sufrague. está sufragada polo centro e pola AMPA, ambos. Sí. Claro.